ollo, 18. Día a tradición que unha veciña da zona sufriu un ataque dun lobo cando regresaba a pé a súa casa, encomendouse a Virxe do Corpiño e salvou a vida. Logo, en sinal de agradecemento, construíuse na zona pois unha pequena capela. Pequena sí, pero co paso dos anos converteuse nun auténtico centro de peregrinación. Esa capela que viñan aí. Pero que pasou? Que co paso do tempo aínda máis, pois a devoción á Virxe do Corpiño foi medrando e especialmente fíxose coñecido pois o ofrecemento á Virxe pois problemas de saúde mental. Os fregueses comezaron a encomendarse á Virxe do Corpiño para aliviar o seu sufrimento mental, o seu sufrimento emocional e o seu sufrimento espiritual. Que ocorre a día de hoxe? Pois que fe, tradición popular e festa mestúranse nunha romaxe a que acuden cada ano milleiros de romeiros e de romeiras. Así que imos a Talalín en directo porque quen vai ao Corpiño non vai só de camiño, Belén. Pois sí, compañeiros, quen ven ao Corpiño ven sempre con moita devoción. Agora mesmo estamos nun dos momentos máis importantes do día de hoxe, nese momento da procesión, e podedes ver que está todo isto repleto de fieis que chegan de todas partes de Galicia. Vimos no aparcamento moitos autobuses e tamén milleiros de coches porque ninguén se quer perder o día de hoxe. Estamos aquí con Laura. Laura, que tal? Bo día, ti eres da comisión. Estábamos falando que non recordas unha edición como esta de tanta xente. A verdade é que xa levamos uns cantos anos que non había tanta xente. Este ano a verdade é que hai moita xente, moitos autobuses, coches, xente de todas as partes de Galicia, e nada, a pesar de que fai moita calor, a xente animou